Pois son as 2:15 e como a un reloxo, segundo escaleta, vamos co CEIP Isaac Díaz Pardo. Presentadesme, mozas, aquí a quen temos? Temos a Luis e temos a Martina. E por este lado, Tamén temos a Hugo e a Carolina neste. baixademe un poquinho aquí, que parece que está moi alto este micro. Ben, bueno, pois nada, veña, preguntades. Que nos traedes na feira este ano? Este ano traemos unhas máquinas compostas e simples. Ah, Nosotros, o sea, Cartoa con as máquinas simples e quinto coas máquinas compostas. sodes de cuarto, sodes de quinto? Sí. Témonos aí distribuído? Perfecto, moi ben. Bueno, e nada, Que é o que máis vos gusta da vosa carpa? Quizáis os xogos. sí? A min todo en xeral. En xeral. A min gustame moito a canasta de catapulta e o meu invento o pinball. Bueno, non sei se puidestes pasar, bueno, os que estás na casa evidentemente, non, seguramente, pero aos que nos estén escoitando aquí, se pasastes pola carpa do CEIP Isaac Díaz Pardo. É preciosa, é unha maravilla as máquinas que trouxeron. De feito, seguramente despois fagamos unha visitiña por ali coa unidade móvil para que podamos ver as chuladas que nos trouxeron. Vale, nada, seguide preguntando. Como traballades a ciencia no voso colexio? Coas materias, ¿no? O sea, coas materias que estudamos. Sí? E de onde saen esta idea de facer a traballar máquinas simples? Foi na clase de ciencias naturais e empezastes a traballar porque traballades as máquinas, non? No, Sí. fue un proyecto empezado por la clase quinto A, por Ajá. Ana Belén. Moi ben. Ana Belén, que é a profe. Sí, de quinto A. Moi ben. Bueno, salía no libro, entón a nosa profe quixo ir cos de quinto. Entonces empezastes a facer máquinas simples e foise vos das mans. Fixetes uns tremendos aparellos, pero precioso, verdad? Era do tema, do último tema, entón, por vir. Moi ben, pois fantástico, unha motivación como outra calquera, claro que sí. Que máis preguntiñas temos por aquí? As demais persoas que van a vosa carpa, que é o que máis pensan que está a gustar? Creo que o parque infantil. Sí, o parque infantil, por exemplo, eu que estou co pinball, moitísima gente se acerca e tamén ao tren. Ao tren tamén se acercan moitas persoas. Ah, Eu, donde estaba, polo que vin, a xente encantoulle a catapulta de canasta. moi ben, moi ben, moi ben. Bueno, eu vexo que estes rapaces xa mo chivaron antes. Falan moi ben, Hugo. Fala moi ben en radio porque contestei, falastas unha vez en radio e contestoume Hugo con moita seguridade. Nós temos radio no cole. Contame un poquinho a vosa experiencia coa radio no cole, Hugo. O proxecto xurdiu, pois non sei, para facer unha radio, foi desenvolvéndose e chegamos ata ir a radio de Culleredo Que a ben. facer. Que ben. Bueno, máis ben o empezaron os de quinto ano pasados, aos que ahora están en sexto, porque se lles ocurriu e como teníamos megáfonos no noso cole, pois saiu a idea. E que emitides así, pola megafonía, emitides no cole cando facedes un programa ou gravádelo despois? No, lo emitimos en directo. Ah, que ben, que Claro. interesante, non? Esto no patio. No patio. No patio. O sea, tendes un Tamén- radio patio aí fantástico. Tamén o poñen nunha plataforma de Google. Sí. Ah, moi ben, o sea que quen queira ver o que gravades, Sí. con entrar na vosa web, non entendo? Sí. Estaba confirmando o director Julio ali, que aproveite, Julio. É que estamos na hora de comer, pois hemos dito que de 2 a 4 e estamos ya saltando aquí un cachiño de... Estaban apurando antes aquí o bocadillo antes. Bueno, algunha preguntiña máis, mozas? Veña, Xoana? Queredes repetir a experiencia de estar na Culler Ciencias? Sí. Moito. Carai, contundente. Onde? Ademais, con todos os postos que hai, debe ser unha experiencia moi bonita. Eu xa viñen, o sea, non como posto, sino para venir a velos hace 3 anos ou 2. Era moi bonito todo o que tiñen. Ah, que ben. Si, vos é a primeira vez que vindes? Non, No, viñemos en segundo, que ben. cas mariposas. Falando dos postos e iso,
Biches máis carpas, cales a que máis vos gustou por agora? Eu solamente vin unha dun bote de basura, tiñan como polvo, entonces lle daban golpes, entón... O cañón, verdad? Para, Sí, boom, e disparar e cañón. tirar, podías tirar vasos, sí, Eu son moi aún chula. non vin ninguna. Pois hai que aproveitar, hai Sí. que aproveitar. A min gustoume moito un que fan xabóns e bombas Ah. de baño, que non me acordo como se llama o cole o instituto, e tamén outro que creo que é o que está aquí al lado, outro máis, que é co da maicena. Ah, ese é un Do noso clásico. colexio. Ese é do noso colexio. Sí, non? Maicena. Bueno, xa tendes a vosa tarxetiña? Non. Non. Bueno, Eu non... pois tendes que pasar pola caseta de organización, vale? sí. E despois, plum, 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 selos a pasar a visitar as demais carpas e un regaliño a acabar, vale? Eu teño bastantes. Sí. Si yo sí que vou facendo. Bueno, A moi ti, ben. o director. Aí xe gordo. Bueno, o sexa que no voso cole o tema de traballar ciencia vexo que o tendes xa moi metido aí e entonces para vos a vosa idea cando no futuro tiraría un pouco por aquí, polo mundo científico pensados ou aínda non tendes nin idea? Nin idea. Nin idea, non? Desde futbolista hasta médico, todo, verdad? O que lle cadre. O que lle cadre. Bueno, pois moitas grazas por vir. Esperamos que vos este gustando a Colleciencia, bueno, xa nos dixestes que sí, e esperamos vervos po ano que ven en sexto e en quinto, verdade? Bueno, pois moitas grazas. Moitas